Moitas grazas, en primeiro lugar, pola vosa presenza, por estar nesta tarde de sábado perante a casa que coñecemos como a Casa de Muñiz, pero que era a casa de don Fermín Bouzabrei, onde el viviu na segunda planta deste edificio, e que estamos aquí, dicía, para deixar constancia dende hoxe e para sempre, para todos os cantos por aquí pasen, para todas as cantos por aquí pasen, de que neste edificio, un edificio nobre, de pedra, asinalado nesta praza, nesta rúa do centro da estrada, de que viviu un home que deixou unha fonda pegada en Galicia, na cultura galega e tamén na vida xurídica galega. Tamén a deixou na estrada, como logo imos ver máis demoradamente cando falen os seus biógrafos, no teatro, e para iso queremos que algunhas persoas que teñen que ver con este feito, coa recuperación da memoria, da vida e da obra de don Fermín Bouzabrei, a quen a estrada xa veremos tamén como ainda hoxe lle debe moito, pois queremos que interveñan para a descoberta desta placa que en pedra, dese material nobre e eterno, verdade, que deixe constancia de que aquí, dende o ano 1930 ao ano 1942, fixou residencia e puxo casa don Fermín Bouzabrei e dona Emilia. Imoslle dar a palabra xa agora ao señor secretario xeral de Política Lingüística, don Anxo Lorenzo, que vai ser unha das persoas que fundamente esta descoberta desta placa. Para min é un prazer e unha honra poder estar nesta homenaxe a Bouzabrei, a don Fermín Bouzabrei, esta homenaxe que lle rendemos primeiro con esta placa que imos descubrir dentro dun momento, aquí no que foi a súa vivenda, o seu lugar de residencia no Concello da Estrada, e despois no acto que levaremos a cabo no teatro daqui da Estrada. Don Fermín Bouzabrei foi unha das figuras máis excelsas que deu o noso país, e non hai moitos meses que por iniciativa da Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística publicouse un libro dedicado a él, no que nas súas 215 páxinas gabaron as virtudes intelectuais, cívicas e éticas que o engalanaron, pois así de grande era don Fermín. No acto de presentación da obra, na cidade de Pontevedra, dixen que me compracía poder compartir con todos os presentes no acto a oportunidade de recoñecer o esforzo, a trayectoria e o entusiasmo dun home que se empeñou en collerlle o pulso á historia intervindo nela con entusiasmo. E que Fermín Bouzabrei mostróusenos antes do 36 como paradigma de cidadán galego, e que a partir dese momento a circunstancia foille severamente adversa, malia que tentou salvala para ben del e dos que a carón del compartían infortunio, algo que fixo sempre con valentía e determinación. Hoxe fomos convocados aquí na Estrada pola Irmandade Xurídica Galega a esta homenaxe ao ilustre xurista que exerceu a xudicatura nesta vila. Un acto cívico que congrega a algunhas, porque todas serían lesión, das persoas que na Galicia de hoxe seguimos a admirar a figura grandiosa de don Fermín Bouzabrei. Eu, como secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, non podía deixar de estar aquí para expresar non só a miña admiración persoal, senón tamén para afirmar que no traballo a prol da extensión social do galego na Galicia destes comezos do século XXI, don Fermín segue a ser aínda un facho iluminador do camiño a seguir. É tamén un facho iluminador na súa pretensión de modernizar a linguaxe xurídica que entendeu necesariamente como unha empresa unida á extensión do galego neste ámbito. Unha pretensión que, sen dúbida, se enmarca no seu xeito de entender a xustiza enraizada no seu pobo, na súa xente e tamén na súa lingua. A día de hoxe, aínda queda camiño por percorrer na normalización do galego na xustiza, e penso que este aspecto terá que ir avanzando ao pé do actual proceso de modernización que se está a producir no sector. Que haxa cada vez máis profesionais que incorporan o uso habitual do galego á súa actividade, coa normalidade que exixe a cooficialidade lingüística e, en xeral, o noso marco xurídico actual, é un feito moi positivo. Feito positivo o que deben corresponder as administracións, axudando a que os profesionais poidan desenvolver o seu traballo en galego, sen que isto supoña un esforzo engadido ou un atranco a maiores. Esa é unha obriga da que, por mandato legal, ningunha das administracións
podemos desvincularnos ou facer cesión. Do que non teño ninguna dúbida é de que actos como este, así como o que desenvolveremos a continuación no teatro principal, coa participación das persoas directamente involucradas nos ámbitos da Administración e da Xustiza, son continuación do labor frutífero de don Fermín. Pasado mañá, luns 26 de setembro, conmemoraremos o Día Europeo das Linguas, instaurado como tal pola Unión Europea e polo Consello de Europa desde o ano 2001. Celebraremos a diversidade e a riqueza que significa ter en Europa 23 linguas oficiais dos Estados membro e máis de 60 linguas propias, tamén chamadas na terminoloxía europea regionais ou minoritarias. E en Galicia celebraremos esa data desde o galego, a lingua propia de Galicia, no marco dun réxime de cooficialidade que lle recoñece ao galego o mesmo trato e a mesma consideración que ao castelán. Remato. Dolle as grazas á Irmandade Xurídica Galega e tamén ao Concello de Estrada por darnos a oportunidade de poder expresar unha vez máis a nosa admiración por don Fermín, oportunidade que é, asemade, ocasión para volvermos todos e todas para as nosas casas enriquecidos cos saberes do que foi un inconmensurable intelectual e co exemplo de empeño e tesón de quen asumiu o galeguismo e a lingua galega como forma de estar no mundo para milloralo e para enriquecelo. Grazas e parabéns. Facemos do día de hoxe unha festividade moi especial na Estrada, pois coa placa que de seguido imos a descubrir deixamos sinalado como referente para todos os estradenses e demais persoas que nos visiten o lugar exacto onde resideu e onde viviu don Fermín Bouza Brei, xunto coa súa familia, dos que moitos veciños e veciñas gardan grande afecto a día de hoxe, cando van alá xa casi 7 décadas dende a súa marcha. No segundo andar desta vivenda, don Fermín e dona Emilia botaron a andar unha familia, coas ilusións que todos compartimos, os matrimonios novos, cun futuro brillante por diante, que moi pronto había de experimentar sucesos convulsos, como convulsos foron aqueles tempos que lles tocou vivir tamén a eles no noso Concello da Estrada. Pero a grandeza da súa personalidade e, sobre todo, o amor á súa terra, a Galicia, quedou patente na súa vida e na súa obra. Don Fermín Bouza Brei percorreu os castros do noso querido Concello da Estrada. Viveu intensamente o seu día a día, social e político, facendo amigos e levando a cabo unha vida propia dun home mozo con moitos proxectos e con moitas ilusións compartidas por moita xente da súa época. Esa xenerosidade no trato, a súa grande cultura e a súa maior humanidade fixeron tamén nel un referente importantísimo na defensa das liberdades e nel tamén fixeron un referente importantísimo na defensa das liberdades, a protección dos máis desvalidos cando chegou a sinrazón da Guerra Civil e de xustiza he de decir que aquí salvou moitas vidas de estradenses gracias á súa condición de xuíz, de humano, de persoa, de veciño, aínda sabendo os riscos que para él entrañaba no medio de toda aquela barbarie desatada de repente e que nunca debese volver a ocurrir en ningunha parte do mundo. E no nome do pobo da Estrada, quero agradecer aquí públicamente diante da súa casa, donde resideu a súa familia, a grande e impagable aportación que fixo neste sentido, en días que había que ser tremendamente valente para proceder daquela maneira, para protexer os seus veciños, que non eran da súa nacencia, pero sí polos que sentía algo realmente especial, tal e como nos explicarán despois os seus biógrafos. Pero don Fermín tampouco esqueceu despois a Estrada. Sempre tivo un lugar preferente na Estrada, na súa obra literaria e na súa vida. E aquí volveu, aquí retomou outra vez parte da súa vida en diversas ocasións e preparou pregóns e artigos de tipo etnográfico e cultural e casi sempre da man do seu amigo e do seu amigo e alcalde don Mario Blanco, outro home culto a quen lle debemos unha gran acheca no noso Concello de formación naquelas épocas e de humanidade tamén. Por todo elo, é polo que ademais dunha rúa que se lle dedicou en 1992
ano das súas letras galegas, queremos deixar permanentemente marcado o lugar de referencia, o seu lugar, a súa casa, a coñecida por nós como a Casa de Muñiz, lugar de residencia e lugar de referencia, a partir desde agora, neste pobo, no pobo da Estrada, amante da cultura e da memoria dos grandes homes e mulleres que contribuíron a facer do noso pobo un pobo realmente máis grande. Por todo eso, darvos as gracias, darvos aos nosos parabéns por acompañarnos hoxe aquí, por estar con todos nós na Estrada. Esperamos que pasedes unha tarde e un día, unha xornada realmente interesante, que descubramos todavía máis a figura de don Fermín Bouzabrei e que entre todos podamos ensalzar realmente as persoas que fixeron grande o noso pobo e nosa Galicia. Polo tanto, moitas gracias e que hoxe teñamos todos un bo día. No que é a segunda parte do acto de honra e de lembranza de don Fermín Bouzabrei, na que incorporamos da man da Irmandade Xurídica Galega o compromiso que nos ven facilitado por eles e dado por eles pola propia natureza da súa asociación de todos aqueles profesionais da xustiza, os operadores xurídicos, de levar a cabo a incorporación do galego no seu labor diario e con iso conseguir que o galego gañe presenza nun ámbito tan importante e tan fundamental dentro do Estado de Dereito no que vivimos como é o ámbito xurídico. Aí temos que buscar espazos, aí temos que renovar a nosa lingua e da man, que mellor que da man da figura, da vida e da obra de un galeguista ilustre, de un xurista ilustre como foi don Fermín Bouzabrei. Fundamentándose na boa recepción que tivo o galego por parte das corporacións locais que xogaron un papel fundamental a prol de converter o galego en lingua oficial das administracións públicas e dado o protagonismo que as corporacións locais nese proceso foi medrando ao longo dos anos 80 e a partir do compromiso que asinaron en Santiago máis dun cento de alcaldes coa Declaración de Compostela do ano 84 e que outro fito importante foi tamén os que asinaron 40 concellos e a Universidade de Santiago de Compostela por medio que se creou o Instituto da Lingua Galega, a sección de linguaxe administrativa, chegouse ao que hoxe temos, que ao par de todo isto as corporacións foron aprobando regulamentos locais de uso do galego que contribuíron ao avance da nosa lingua no acceso aos servicios públicos en diversos ámbitos sociais e económicos e de perfilar o seu carácter como lingua administrativa e xurídica. Todo iso criou un clima social e político axeitados para dar máis pasos adiante. Entón, nas disposicións das anteditas normas foron confirmadas e ampliadas na Lei 597 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia, que no seu artigo 7.1 que, a parte da documentación a que se referían as disposicións anteriores, tamén se redacten en galego os recursos, escrituras públicas, comparecencias xudiciais e todos os actos de carácter público ou administrativo que se realicen por escrito en nome das corporacións locais. 7 anos despois, aprobouse o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega coa finalidade de consolidar o papel normalizador dos concellos e das deputacións provinciais por medio da generalización do uso do galego, de incluir a promoción do galego no concepto dos servicios que as corporacións ofrecen aos cidadáns. E así, no marco de tolerancia e colaboración que presidiron a elaboración das normas anteditas, os comparecentes na cualidade que interveñen van declarar hoxe aquí. Primeiro, que asumen o compromiso público e solemne de atérense no exercicio da actividade administrativa municipal e das funcións de profesións que cada un representa os seguintes principios. Introducir a oferta positiva de atender aos cidadáns en galego, con naturalidade e espírito de cortesía e convivencia lingüística. Segundo, de promover unha visión afable, moderna e útil da nosa lingua, que esfarele prexuizos e reforce a súa estima e demanda. Conseguir tamén para a lingua galega máis funcións sociais e espazos de uso, priorizando a súa presenza en sectores estratégicos. E procurar para o galego recursos lingüísticos e técnicos que o capaciten para vehicularizar a vida moderna no ámbito xudicial. En segundo lugar, comprométese a liderar o proceso de normalización lingüística con esa finalidade e adoptarán as seguintes medidas. Solicitar que se tramiten en galego os procesos xurisdicionais nos que sexan parte e especificamente procurar que os abogados e procuradores, hoxe aquí moitos deles presentes, que representen, que defendan o Concello
aos concellos e administracións en galego e se expresen habitualmente nesa lingua. Elaborar en galego as escrituras públicas e a inscripción nos registros públicos que promovan ou nas que interveñan para que, no seu caso, cursarán as instruccións oportunas aos seus servizos e asesores xurídicos. Incorporar o galego como lingua habitual de traballo dos operadores xurídicos, tanto a nivel interno como nas súas relacións cos xulgados e cos seus clientes e demais administracións públicas, especialmente cos órganos xurisdicionais. Tamén a Irmandade Xurídica Galega comprométese a organizar cursos de formación, resolver todas as dificultades que se presenten neste proceso de incorporación da lingua galega aos usos xurídicos e, caso de ser necesario, mediar coas instancias xurisdicionais que interfiran a tramitación procesual nos termos expostos neste acordo. A SEMADE, invocando o artículo 7.3 da Lei de Normalización Lingüística de Galicia, a Asesoría Xurídica do Concello da Estrada e demais operadores xurídicos que asinan este documento incluirán nos escritos das demandas unha cláusula solicitando que a resolución judicial se dite en lingua galega. Esta declaración, que imos lle chamar Declaración da Estrada, como poden ver así a grandes rasgos, moito máis detallada se se lê polo miúdo, pero cada un dos operadores xurídicos que hoxe aquí asinen a declaración van levar un pergamiño onde se relata na súa totalidade, non? A declaración está inspirada no ordenamento xurídico e no Plan Xeral de Normalización Lingüística. Os convocantes queremos firmemente que, ademais das institucións públicas que deben fomentar a lingua galega, tamén é necesaria a responsabilidade de todos nós, de todos e cada un de nós, dos cidadáns, e neste caso dos operadores xurídicos. Deste xeito, superarse unha bella liturxia xa obsoleta, que é declarar o amor a Galicia, pero sen compromisos concretos. O que busca hoxe o Concello da Estrada e a Irmandade Xurídica Galega, que o que queren é con esta convocatoria é que faga baixar desa nube da grandilocuencia dos discursos dos que o queren todo, pero non fan nada por realizar o obxectivo desexado. Queremos que cada unha das persoas, cada un dos profesionais, se comprometa a esa entrada como aire fresco dentro do ámbito xurídico da nosa lingua, formando parte tamén da modernización do ámbito xurídico. Permitideme dúas palabras para explicarvos que é a Irmandade Xurídica Galega e por que se constituíu. Cando a maioría dos membros da Irmandade, ou polo menos os que constituímos a primeira xeración dela, que xa vamos caneando, pois comenzamos a traballar polo galego no ámbito do dereito e no ámbito das relacións xurídicas e administrativas o pouco de constituirse a Comunidade Autónoma de Galicia. Aos primeiros anos da década dos 80, cando se aproba o Estatuto de Autonomía, no ano 81, recordaredes, e pouco despois, cando se consagra o galego como lingua propia e como lingua cooficial en Galicia, a parte, digamos, das iniciativas institucionais propias, pois a xente que tiñamos preocupación desde o mundo do dereito e da administración pola sorte da lingua galega, nese ámbito, e da cultura galega en xeral, suscitamos as primeiras iniciativas sobre o tema. Daquela, a primeira preocupación era que a declaración teórica ou abstracta de oficialidade do galego tivese unha materialización máis ou menos inmediata, que ademais era moi necesaria porque, evidentemente, a Constitución da Administración Pública Galega, da Administración Pública Autonómica, exixía con carácter, sin máis demoras e con carácter inmediato, que o galego pasase a ser a lingua propia desa Administración Pública Autonómica. Daquela constituímos, no ano 1983-84, a Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística de Galicia, que, repito, estaba constituída maioritariamente, non exclusivamente, desde logo, maioritariamente por funcionarios da Administración Autonómica e local, e que a preocupación que tiña primeira e urxente era tomar iniciativas para que o diario oficial de Galicia pudese sair en galego, o Parlamento de Galicia co seu diario de sesións e o diario oficial do Parlamento pudese sair en galego, e aproveitando eso, ademais, e ao par deso, que as corporacións locais de Galicia, que tiñan xa tamén o galego como lingua propia e lingua oficial da súa actividade, pois comezasen a súa andaina
en galego e, de alguma maneira, empezasen a producir documentos e relacións xurídicas e administrativas en lingua galega. Pasados, eso foi o inicio, daquela xa había xuíces e magistrados na asociación, quero facer un recordo agora a algúns que xa non están con nós, como Daniel García, amigo, como Orencio Pérez e como Claudio Movilla, que estiveron xa desde as primeiras xornadas e das primeiras reunións que mantivemos para constituir a Asociación de Funcionarios, estaban connosco e que hoxe non poden estar aquí con nós porque son dos que xa morreron. A asociación veu desenvolvendo a súa actividade durante dúas décadas, 20 ou 25 anos, centrada, como vos dixen, na administración autonómica e local inicialmente. Iso ten unha razón, aparte da razón que antes mencionei, ten outra razón que é lóxica e é que, afortunadamente, as corporacións locais de Galicia, e digo isto desde o Concello da Estrada, pois xogaron un papel moi importante na normalización da lingua galega. Xogaron un papel moi importante a todos os niveis da vida pública galega, porque desde os concellos se experimentaron multitude de servicios públicos, de competencias, de relacións novas, pero tamén na nosa comunidade autónoma, os galegos, non todos os concellos, evidentemente, pero un sector significativo dos sectores galegos, dos concellos galegos, tomaron iniciativas de vanguarda na introducción, na destrucción dos prexuicios en contra do galego, na incorporación do galego non soamente a lingua de traballo, senón na exixencia do galego e do coñecemento do galego para o acceso á función pública e os empregos públicos, o cal tivo unha resonancia moi especial na dignificación da nosa lingua en todos os ámbitos sociais. Hai 4 ou 5 anos, os que estábamos en todo isto, que repito, xa non eran solamente funcionarios autonómicos ou locais, senón xuíces, magistrados, abogados e profesionais do dereito, vimos que era necesario reconducir o traballo que estábamos facendo no sentido de que era fundamental que as profesións era fundamental que os xuíces, magistrados e fiscais, por unha banda, e por outra banda, que as profesións que forman a cerna ou o corazón do dereito e da xustiza, que son os abogados e os procuradores, pois se incorporasen a este traballo e, de alguma maneira, a nosa actividade se dirixise primordialmente a eles para que pasesen a ser coprotagonistas do proceso de normalización. E dai xurde a Irmandade Xurídica Galega. Creo que no ano 2007 é onde formalmente constituímos a asociación, que, repito, en principio xurde con base en dúas ideas moi claras e moi sinxelas. A primeira é conseguir que o galego como lingua maioritaria dos cidadáns da sociedade galega se utilice con normalidade como lingua de traballo, como lingua de relación nos xuicios, nos despachos de abogados, en todos os ámbitos en que se producen relacións xurídicas e relacións administrativas, se faga con naturalidade e promovemos ese proxecto e promovemos esa idea con base nuns criterios moi claros, con base nuns criterios que, ademais, son os que, de alguna maneira, oficialmente se sustentaron no plan de normalización da lingua galega do ano 2004 que aprobou o Parlamento, que son no respeto á legalidade, no respeto aos dereitos das persoas, no respeto á dignidade do ser humano e desde a cortesía e da educación. É dicir, non vamos agora aquí, non se trata de poñer as cousas patas arriba, nin de facer imposicións, senón que queremos que o progreso no uso social do galego e o progreso no uso xurídico do galego se faga, como é normal nunha sociedade democrática e civilizada, con eses principios da cortesía e da educación que antes mencionei. Esa é, digamos, a idea clave da Irmandade Xurídica Galega. E detrás desa idea clave, que se pretende? Preténdese constituir un núcleo, un colectivo de profesionais do dereito, de funcionarios, de profesionais, xuíces, magistrados, fiscais, abogados, procuradores, xestores administrativos, inspectores de traballo e outros funcionarios relacionados coa administración de xustiza, coa práctica do dereito, que formalicen diante da sociedade galega o seu compromiso na defensa do uso do galego, de maneira que se perciban, porque, desgraciadamente, ou afortunadamente, na sociedade actual na que vivimos, se a sociedade no seu conxunto, se os medios de comunicación social
se os colectivos aos que nos diriximos non perciben a nosa presencia social, non perciben a nosa presencia nos medios públicos, é como se non existíramos. E precisamente para salvar esa inconveniente ou para cumprir ese requisito é para o que se constitúe a Irmandade Xúdica Galega. A segunda idea, que é unha idea que vai estreitamente vinculada á anterior, é que a Irmandade, precisamente para chamar a atención e para poñer exemplo do que queremos que sea o exercicio do dereito e da xustiza no noso país, a Irmandade Xurídica centrouse en recuperar determinados persoeiros que teñen unha importancia simbólica fundamental na historia de Galicia e na sociedade galega. Xa desde o primeiro acto que celebramos en Celanova, en San Rosendo, focalizamos a atención do noso colectivo e das persoas que nos diriximos en xuristas que creemos que son a materialización e o exemplo plástico do que queremos que sea a práctica do dereito e da xustiza no noso país e a defensa da cultura galega nese ámbito. E así, repito, en Celanova centrámonos en don Sebastián Martínez Risco, que non solamente foi un destacadísimo abogado e magistrado, sino que foi un intelectual da primeira orde. Con anterioridade, en Castro Caldelas, na provincia de Ourense, fixéramos un acto público parecido ao que estamos facendo aquí hoxe, arredor de tres figuras do dereito que eran orixinarias daquela localidade, que eran don Claudio Movilla, don Orencio Pérez, magistrados, e un fiscal famoso que estuera en Barcelona, que era o señor Casado Nieto. Nesa mesma idea seguimos a estela e no acto que celebramos o ano seguinte no Pazo de Fonseca de Santiago de Compostela homenaxeamos e publicamos escritos dos nosos compañeros Daniel García Amigo, que foi magistrado do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, e Vitorino Gutiérrez Aller, notario, recentemente xubilado na Vila de Lalín, e un dos notarios singulares que loitou pola incorporación do galego aos protocolos notariais. Continuamos en Lugo coa obra e coa figura de don Pedro González López, un destacadísimo tamén abogado daquelas terras que foi decano do Colexio de Abogados de Lugo durante moitos anos, e arredor do que fixemos a nosa xornada do ano pasado en Lugo, e este ano celebramos o acto central da Irmandade en Pontevedra arredor da figura de don Fermín Bouzabrei, que ten esta prolongación afortunada no día de hoxe na Vila da Estrada, porque nos parecía que a vinculación que se dera tanto desde o punto de vista persoal como desde o punto de vista profesional de Fermín Bouzabrei ca Vila da Estrada facía merecente que consideráramos prolongar aquí digamos, esa celebración, cousa que foi posible ca colaboración inestimable do Concello da Estrada. Don Fermín Bouzabrei, dúas palabras e remato. Que é o que nos queremos celebrar de don Fermín Bouzabrei? Pois celebramos, por un lado, o xigante intelectual que foi no ámbito da poesía, da arqueoloxía, da etnografía, da historia, da prehistoria, da arqueoloxía, en todos os ámbitos das ciencias humanas e das ciencias de historia de Galicia. E, por outro lado, tamén celebramos o que non se sabe por moitos sitios de Galicia adiante, que don Fermín Bouzabrei tamén foi xuiz e tamén foi abogado, cousa que, repito, que aquí na Estrada probablemente sí que se sabe e era de dominio público, pero por a Galicia adiante, digamos que era unha faceta da súa personalidade que quedara na sombra, e nos parecía que don Fermín Bouzabrei non solamente foi, repito, un titán intelectual, sino que foi, ademais, tamén un profesional do dereito e un xurista que merece ser recuperado nesa faceta para a historia de Galicia e que nos pode servir de exemplo o colectivo que constituímos a Irmandade Xurídica Galega para explicar que é o que queremos e que queremos chegar a ser, porque son os exemplos, o espello onde nos miramos e onde pretendemos imitar para conseguir unha sociedade máis libre, unha sociedade máis democrática e unha xusticia máis perfecta. Dúas ideas máis. Esta semana publicouse hai uns días unha coenquisa do Observatorio Externo da Abogacía sobre a percepción que tiña a sociedade española do Servicio Público da Xustiza. E tamén neste mes
o ministro de Xustiza levou ao Consello de Ministros un manual, creo que levou un manual de estilo para corrixir os graves e tradicionais defectos da linguaxe xurídica do noso país e de toda España. E esta é unha reflexión que vai dirixida especificamente aos profesionais do dereito. Pasar a traballar en galego, non digo oralmente, porque supoño que moitos somos galegofalantes, pasar a traballar en galego de maneira escrita ou de maneira profesional evidentemente require algún esforzo. Polo menos de primeiro. Por que? Porque moitos de nós non fomos escolarizados ou non fixemos a nosa carreira académica en galego e porque o modelo castelán é o modelo dominante na ciencia xurídica e nas facultades de Dereito. Esa é unha razón evidente. Pero é un esforzo que paga a pena. Primeiro, é un esforzo que paga a pena porque serve para revisar determinados prexuízos que temos no ámbito da nosa profesión. É dicir, se a percepción que ten o conxunto da sociedade respecto do servicio público da xustiza e da administración de xustiza é bastante pobre, lenta, cara, etc. E anticuada, polo menos é o que se pode dicir. Por outro lado, se despois de tantas voltas e reviravoltas resulta que a linguaxe xurídica en xeral, a forma en que nos expresamos todos que traballamos no dereito, pois non é entendible, parece ser que por máis do 80% dos cidadáns teñen graves dificultades para entender o que dicimos, creo que aproveitar o galego, digamos, a introdución do galego na nosa vida profesional e na nosa vida de relación profesional como lingua de traballo, paga a pena porque sirve precisamente para revisar todos os prexuicios que producen, por unha banda, que se cadra o Servicio Público da Xusticia sea de pouca calidade ou non sea da suficiente calidade, e, por outra banda, sirve tamén para revisar que a linguaxe oral e escrita que utilicemos como profesionais sea máis democrática, sea máis transparente, sea máis entendible pelos cidadáns e, de alguma maneira, sirva para o progreso, por unha banda, da xustiza e da democracia do país e, por outra banda, para a defensa do galego como elemento vertebral da cultura do noso país. Moitas gracias. Eu, Mónica Arcacamba, comprométeme a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Isto é acreditado da pertenza á Hermandade Xurídica Galega. Vale, moitas grazas. Eu, Alberto Blanco Carracedo, comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Moi ben, pois como señal de compromiso e pertencente á Hermandade Xurídica Galega, hai o libro e Moitas gracias. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Moi ben, pois o libro de Bouza Brei. Moi ben, moitas gracias. Eu, José Cao García, comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Moi ben, pois está. Documento acreditativo. Bravo. Iso. Comprométome a incorporar... Alto para que escoiten todos, así. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no vixente e no ordenamento xurídico vixente. Moi ben, pois aquí está. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Moi ben, aquí está. Documentación acreditativa. Venga, muchas gracias. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Moi ben, Capitana, como compromiso... Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Moi ben, pois aquí está os documentos acreditativos do compromiso. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Documentación acreditativa do compromiso. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Documentación. Jorge Andión López, comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Moi ben, Jorge, aquí está esta documentación para tener sopia. Moitas gracias.
Comprométome a incorporar a lingua galega á miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Que usa a reiteración porque xa o fixeches en Pontevedra. Por Pero, bueno, suposto como que sí, estás na túa vila... pero non me podía negar. Mais é un prazer. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos términos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Pois aquí está o libro e o diploma acreditativo do compromiso. Comprométeme a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Pois aquí o libro e o diploma acreditativo do compromiso. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. O sea, alcalde é xurista tamén logo, non? Non. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. O sea, que alcalde é xurista logo, non? Exactamente. Pois parabéns. Comprométome a incorporar a lingua galega na miña actividade profesional nos termos recollidos nesta declaración e no ordenamento xurídico vixente. Pois esta documentación acreditativo do compromiso, o libro e o diploma. Xeralmente dice que é un lugar común que na Administración de Xustiza existe moi pouca predisposición, que é unha administración moi reacia ao emprego do galego. Isto digo que é un lugar común porque realmente é un tópico, con toda a parte de verdade e a parte de mentira que teñen todos os tópicos. É certo que cuantitativamente na Administración de Xustiza empregase moito menos o galego que noutro tipo de administracións e que tamén noutros sectores da sociedade. Isto débese a veces a factores moi, xa estudiados en moitas ocasións, a diglosia, o autoodio, a tendencia absurda a considerar que hai linguas que non serven para transmitir os coñecementos técnicos ou científicos, que non serven para as cousas importantes, entre comiñas, que só serven para o ámbito familiar ou coloquial. De todas formas, estes factores non son propios da Administración de Xustiza, senón que son comuns a todos os sectores da sociedade, porque responden ao que é a realidade sociolingüística de Galiza, na que existen dúas linguas, ambas oficiais, o galego e o castelán, pero, aínda que aparentemente parecen parellas, a súa situación non é a mesma, dado que o galego atópase nunha situación de discriminación histórica que aínda hoxe influye nas dificultades do seu emprego. Tamén é certo que existen outros factores que son propios da Administración de Xustiza. Xeralmente todos estudiamos a carreira en castelán, en exclusiva ou case en exclusiva. A maior parte dos textos xurídicos están en castelán. Isto provoca unha serie de inercias de emprego desta lingua e non do galego. A Administración galega, a Xunta de Galiza, incumple de forma reiterada a súa obriga de suministrar un programa informático para os xulgados que funcione en galego, obriga que non é incumplida, sen embargo, por outras administracións de comunidades autónomas que tamén teñen lingua propia, como Euskadi ou Cataluña. Todos estes factores súmanse e é evidente que dá lugar a un uso menor do galego que noutro tipo de administracións. O que nunca é certo é que os operadores xurídicos teñamos unha menor predisposición para o emprego do galego que outro tipo de traballadores. Iso, dende logo, non é certo, porque, de feito, o galego existe e sobreviviu dentro da Administración de Galiza en gran medida gracias ao esforzo individual daqueles que en diferentes épocas históricas empregaron o galego. Falábamos hai un pouco de Gouzabrei, pero podemos falar tamén de Victoriano Gutiérrez Aller, de Paz Andrade, de Claudio Movilla, de Daniel García, de Lois Peña, de
moitas e moitas persoas que participaron neste proceso de mantemento do galego e de introducción no seu momento do galego, ou en tempos máis recentes, en parte aquí presentes, de Luciano Varela, de Benito Montero, de José Juan Barreiro. Trátase todos de persoas que no seu momento, en diferentes épocas históricas, apostaron polo galego, ás veces cando esa aposta supuña o ostracismo ou ás veces o perigo para a propia vida. E nós, eles son os pioneiros e nós somos os fillos, os netos deses pioneiros. A nós o que nos corresponde é anchear eses camiños que outros abriron antes, eses camiños que abriron, ademais, en épocas nas que os alicerces do sistema democrático eran inexistentes ou aínda estaban moi febres. E, ademais, esta función que nos corresponde de anchear os camiños que vos dicía, eu creo que a debemos levar a cabo partindo de dúas premisas fundamentais. A primeira é que o emprego do galego na administración local, na administración de xustiza, en calquera institución, non é unha cuestión de pouca importancia. É unha cuestión de importancia vital, se se quere, porque, ao fin e ao cabo, a democracia implica que as institucións públicas reflictan o que é a realidade social. E a realidade social galega, no que se refire a esta cuestión, supón a existencia dunha poboación que maioritariamente fala galego, supón a existencia dunha lingua que tradicionalmente foi discriminada, supón a existencia dunha xente que por falar esa lingua tamén foi tradicionalmente discriminada. É dicir, a defensa do galego, e non hai mellor defensa, mellor loita para o galego que o seu uso, simplemente o seu uso. A defensa do galego, dicía, supón a defensa da liberdade, a defensa da dignidade, tanto individual como colectiva. En segundo lugar, tamén é importante ter en conta que esta loita, este esforzo non é inútil. De feito, a pesar de todo, a pesar das inercias, a pesar dos séculos de historia, a pesar do desleixo das administracións, o galego existe dentro da administración de xustiza e cada vez existe con máis pulo. E sempre partindo do esforzo individual das persoas que loitan por o seu mantemento e, en definitiva, temos por diante unha loita importante, unha loita vital, unha loita cun obxectivo moi simple, que parece mentira que se teña que reclamar nunha sociedade democrática, que o galego, lingua oficial, teña en lingua propia, teña un espazo dentro da administración idéntico ao castelán, é dicir, que exista unha normalización do galego, un uso normal do galego dentro da administración de xustiza, e tamén unha loita, un esforzo ilusionante, dende o meu punto de vista, o que contribuyen ao esforzo de todos nós, as ganas que lle poñamos todos nós, e tamén a celebración de actos como este. Moitas grazas. Decidín utilizar o galego no eido profesional por unha cuestión de coherencia persoal. Eu criei-me nunha aldea, precisamente daqui, do Concello da Estrada, da parroquia de San Andrés de Bea, onde só se falaba galego. Eu falaba galego ca miña familia, con meus veciños, cos outros rapaces, e dende entonces o galego nunca me abandonou, sempre fixen unha utilización continua do galego en diferentes eidos. Cando aprobei a oposición, considerei coherente introducir o galego no meu exercicio profesional. Non concebía dividir a miña vida en dous compartimentos estancos, é dicir, o compartimento da vida privada, da vida social, da vida cos amigos no que empregaba habitualmente galego, e a vida profesional por outro lado, na que se empregaría única e exclusivamente o castelán. Por iso decidín introducir o galego e ao facelo decateime de dúas cousas que creo que son importantes, sobre todo para aqueles profesionais que aínda teñen dúbidas por diferentes motivos para levar a cabo a utilización do noso idioma. O primeiro que descubrín foi que me foi moi sinxelo, foime moi fácil introducir o galego, por canto non atopei resistencia ninguna externa que mo impedise ou que mo dificultase. Todos os operadores xurídicos que traballaban no xulgado aceptaron sin maiores dificultades ese problema, ca maior naturalidade. Hoxe por hoxe entendo que ningún xuiz
se sorprende de que un abogado ou un procurador emprego galego e tampouco ningún abogado, procurador, ningún funcionario, nin os cidadáns tampouco se sorprenden polo feito de que un xuiz se exprese en galego. É por iso que penso que o eido xurídico está preparado para que, efectivamente, os profesionais se animen cada vez máis a levar a cabo a utilización da nosa lingua. Compre deixar atrás certas excusas que quizás pois eu escoitei algunha que outra vez, o medo a significarse, o medo a destacar por riba do resto ou a marxe do resto, o medo a que ao mellor o xuíz pois non lle gusta isto de que lle presenten os escritos en galego. Eu penso que ese tipo de prexuizos xa non existen. Tamén teño escoitado a veces a excusa de que é que eu falo mal o galego e para falalo mal é mellor non o falar. Esta excusa tampouco me serve, por canto eu penso que todos cometemos erros na fala, tanto se falamos galego como se falamos castelán. O caso é empregar a lingua, o caso é poñer empeño ou poñer énfase en corrixir ou ir corrixindo pouco a pouco esos erros pois para facelo cada vez mellor e animarse a levar a cabo ese emprego. Da segunda cousa que me decatei é da gran facilidade que a min o galego me daba a hora de relacionarme co público, ca xente que ven ao xulgado, cos cidadáns que veñen a prestar testemunha, cos cidadáns que veñen a prestar declaracións de calquera tipo. A min, eu entendo que o galego a min axúdame moitísimo a aproximarme a esa xente e a que eles tamén me consideren a min máis próxima, a entendelos mellor e a que eles me entendan a min moitísimo mellor. Neste sentido expresouse de xeito claro e contundente don José Ramón Barreiro Fernández, que foi presidente dentro do ano 2002 ata o ano 2009 da Real Academia Galega, nun artigo do que me vou a permitir o luxo de ler un parágrafo que é bastante expresivo do que acabo de decir. Di así: o emprego da lingua galega non é só un dereito por parte do cidadán, axuda tamén ao funcionario a captar os matices dunha resposta, a entender a complexidade do pensamento dos nosos labregos e mariñeiros, dos empregados e obreiros, das amas de casa e dos mozos, porque tras unha lingua hai sempre un universo cultural que a determina. Menos temas de dereito civil e mercantil e máis antropoloxía deberían marcar o roteiro dos opositores ás prazas das que logo gozarán vitaliciamente en Galicia. Este artigo parece que está pensado, escrito, dirixido aos xuíces, pero eu entendo que se pode aplicar e que se pode estender ao resto dos operadores xurídicos que traballan no eido dos xulgados e tribunais na nosa terra. Moitas gracias. Se estou esta tarde aquí dirixíndome a vostedes é precisamente, como acaba de decir o introductor, porque realizo o meu traballo profesional como abogada en galego. E iso é un feito extraordinario. E digo que é un feito extraordinario, en primeiro lugar, porque como galega que son, teño a inmensa fortuna de posuir unha lingua propia. E se na miña vida cotiá, se os meus pais e os meus fillos lles falan galego, resultaría impensable, por ilóxico, non desenvolver o meu traballo diario en galego. E o razonamento é moi sinxelo, partindo da premisa básica de que a lingua é o alicerce, o piar fundamental e identidade de un pobo. Posuir unha lingua propia significa posuir un valioso tesouro, algo do que sentirnos profundamente orgullosos, algo que debemos poñer en valor, que debemos cultivar, pero non cultivar como unha pesada carga ritual, sino como eso, como un verdadeiro orgullo. E porque, alén diso, eu persoalmente resístome a que esmorezan para sempre a mellora, a partilla, as augas de Pillapillota, o vinculeiro. Pero tamén digo que resulta extraordinario este feito por outra razón, polo que de insólito e pouco frecuente ten. Debo dicir que na práctica diaria da miña profesión apenas atopo resposta nin réplica algunha na mesma lengua na que eu me expreso. E iso, realmente, o que fai é xerar unha sensación de inmenso absurdo. Aínda que non é aquí o momento de falar das causas que motivan esta normalidade, sí que me gustaría que cada un de nós reflectise sobre os motivos desta sinrazón, deste desatino. Por iso, no fondo, gustaríame que hoxe
eu non tuvese que estar aquí, ou non estuvese aquí. Gustaríame que este acto que hoxe se celebra na Estrada fose tan só un acto de gabanza á ilustre figura de don Fermín Bouza Brei. Pero, como a realidade é a que é, infelizmente, quero agradecer aos meus compañeiros de profesión o compromiso sincero que hoxe adquiren públicamente de traballar no seu diario, no seu quefacer diario en galego. Porque o uso cotiá da nosa lingua propia, o uso preferente e cotiá da nosa lingua propia, significa, sin lugar a dúbidas, a garantía de supervivencia do pobo galego. E porque, como ademais vexo que os asinantes somos xente nova, o futuro semella máis alentador. Moitas gracias. Encargaronme hoxe que dixese unhas palabras no nome dos alcaldes e demais representantes da administración local aquí presentes, favorecendo a miña elección, a miña condición de abogado, aínda que, como ben dixo Valentín, ahora mesmo non exerzo, si sigo vinculado estreitamente ao mundo xurídico. Dende o meu ideario galeguista e a experiencia de utilizar o galego en diversos ámbitos dos procedementos xurídicos, podo dicir que me sinto orgulloso de ter feito dende sempre un uso e defensa dun dos tesouros que teñen que ser máis prezados polos galegos, como é a nosa lingua, a lingua galega. E por elo, porque dende aquí quero expresar o meu ánimo a todos neste proceso de incorporar o galego ao traballo diario dos bufetes, ao traballo diario dos xulgados, para así conseguir tamén unha xustiza máis próxima e máis comprensible para o administrado. Un aspecto que non debemos esquecer nunca. Eu, dende o Concello de Padrón, seguirei impulsando coa certeza de que a Administración local ten un papel crucial na concienciación dos cidadáns, pola súa cercanía e función. Tal e como manifestamos, así o faremos especialmente dende Padrón, desde a terra de Macías o Namorado e a terra de Rosalía de Castro, na lingua de Bouza Brei e de todos os que hoxe nos reunimos aquí neste solemne acto. Boas tardes e moitas gracias. Teño escrito xa unhas cantas páxinas en moi diversas ocasións sobre Fermín Bouza Brei. E nunca teño a impresión de que me vou repetir algo do que fuxo todo o que podo, porque se un se repite é que está acabado. A figura de Bouza Brei axuda. Axuda porque é moi rica, moi diversa e aínda moitas veces complexa. Hoxe ocorriuseme a idea de ollalo dende un ángulo que en conxunto nunca tiven en conta. Dende o ángulo da anticipación, ou, me parece mellor aínda, da viva actualidade que sempre soubo manter na súa vida, unha actualidade que o levou a ser moitas veces un adiantado e outras diría que sempre un actualísimo home do seu tempo. Así se manifestou sempre dende os primeiros anos de patriota galego hasta o seu falecimento. Xa en 1923, cando só ten 22 anos, participa na fundación do Seminario de Estudios Galegos, unha das empresas máis ambiciosas que se crearon entre nós, unha empresa que, dende o primeiro momento, xuntou arredor a mellor intelectualidade galega daqueles e posteriores anos. Unha empresa que tiña como finalidade cubrir todos os campos do saber que se referixen a Galicia e tamén a formación de novos investigadores, así como a divulgación do resultado dos traballos. As súas 12 seccións do Seminario de Estudios Galegos, incorporáronse os millores homes de Galicia. E dende o primeiro momento, Fermín Bouza Brei aparece colaborando en varias seccións do seminario. Por esencia, o seminario era interdisciplinar e Bouza Brei era o home que tiña curiosidade e saber sobre moitas disciplinas que podían ir da prehistoria á historia, da etnografía numismática, da literatura á epigrafía. Aquel mundo, o do seminario, era o seu mundo. Sempre se tivo por home do seminario e tiña toda a razón. Dito de outra maneira, a unha idade moi temperada
era xa un mestre en moi variadas materias, un adiantado en moitas delas, e sempre un entusiasta investigador en procura do dato que iluminase unha parcela da nosa realidade, pasado ou presente, pois el sabía moi ben que moi dificilmente se gaña o futuro se non se asenta debidamente no que fomos ou no que somos. Sempre, pois, estivo na vanguarda dos acontecimentos e principais iniciativas a prol da nosa terra. Tan adiantado foi, sempre, que creou modernidade. En 1933 aparece o seu extraordinario libro de poemas Naos en Lleida. A crítica ten este libro como a orixe da chamada poesía neotrovadoresca, unha corrente moi original e vizosa inaugurada na poesía galega do pasado século, na que aparecen contribucións moi dignas de ter en conta. El, que era un bo coñecedor da poesía dos nosos cancioneiros medievales, soupo darlle un alento modernizador, mesmo como se tratase de poesía actual. Sen entrar para nada na caracterización desta poesía, que isto non é finalidade nosa neste momento, soliñemos unha vez máis o seu carácter innovador, a súa capacidade de iniciación, a súa facilidade para abrir camiños que outros poden seguir e seguiron. Tamén aquí, en algo tan afastado da investigación, foi un adiantado. En realidade, aínda no terreo da lírica, é xusto soster que Fermín Bouzabrei foi vanguardista, tan na vanguarda estivo como os seus compañeiros coetáneos nacidos, ademais, en 1900 e 1901, Manuel Antonio e Amado Carballo, cada un a súa maneira, como é natural. Eses tres son realmente os tres iniciadores da vanguarda galega. Logo veu o que todos sabemos, a desfeita de 1936, a desaparición do Seminario de Estudos Galegos, a súa vil expulsión da carreira xudicial, a persecución, o exilio interior. Pero Bouzabrei era home capaz de entusiasmarse e de entusiasmar os demais nos temas que saberon foron cuestións alrededor das que sempre xirou a súa vida. Cesou ou cesárono como magistrado, pero el seguiu os seus traballos de investigación e formou parte dos que continuaron, se ben xa sin o espírito innovador que preside a acción do seminario, aquel labor como don Xesús Carro, don Paulino Pedré Casado e outros no Instituto Padre Sarmiento, de alguna maneira, continuador do Seminario de Estudios Galegos. E forma parte, é dicir, está sempre en primeira línea da primeira xunta de goberno do Patronato Rosalía de Castro, que tivo lugar en 29 de decembro do 48. 29 de decembro do 48. A data é importante. Pero na década dos 50 empeza a producirse na Universidade de Santiago un movimento estudiantil que Otero Pedraio, sempre atento a estas cousas, saúda dicindo que coida asistir a unha iniciación. Fermín Bouzabrei conecta con esta mocidade. Volve o entusiasmo ao seu espírito. Ilústranos a todos sobre o que fora o Seminario de Estudos Galegos. Andas, naquela época, ninguén nos falara para nada da existencia de semellante organismo. E agora, en 1957, como en 1923 ou en 1933, escribe na prensa local sobre o centenario do banquete de Conxo, identificándose de cheo coa rebeldía xuvenil de Aguirre Pondal, pasea polas rutas de Santiago ao xeito socrático, mentre nos fala das cousas máis diversas e das cuestións máis insospeitadas, e ali comprobamos o pouco que sabemos do noso país. Forma parte dos xurados calificadores das festas minervales, infórmanos sobre as súas investigacións, nunca rematadas, para unha biografía de Rosalía de Castro. Fúndase Galaxia e, dentro do primeiro momento, queren os seus responsables comprometelo para que faga a esperada biografía de Rosalía. Moitos sabemos do moito que el sabía sobre o tema. Nunca a deu rematado,
sen dúbida, porque era moi exixente consigo mesmo. Pero o que importa ao noso fin de hoxe é que ele estivo tamén nesa iniciativa cultural que tanto ia supoñer para o país. E colaborou con aquel grupo, como poñen de manifesto a edición crítica de Cantares Gallegos, de Rosalía, e outros traballos como publicado no libro de homenaxe a Cuevillas, a isto ofrecido por Galaxia con motivo da súa xubilación. Pero o mellor exemplo da súa sempre fresca modernidade, da súa capacidade de anticipación, está xa ao remate da súa vida, seguía sendo novo, cando xa estaba a punto de desaparecer, está na iniciación dun grupo de investigadores, iniciativa na que de alguna maneira logrou continuar unha das actividades máis importantes do desaparecido Seminario de Estudos Galegos. Todos eles, todos estes rapaces, son hoxe moi coñecidos nas súas cátedras e demais postos de traballo. Así, soubo Fermín Bouzabrei garantir a continuidade. Foi tamén un iniciador da continuidade, ou seja, unha vez máis, un adiantado. Trátase, pois, de 4 fitos moi claros da súa existencia dentro dos 28 anos ata a súa morte. Cada un deles pon de manifesto que foi adiantado ao seu tempo, que soupo, ademais, ser mestre, que toda a súa vida é unha constante en este sentido de anticipación, de ser un adiantado. Unha boa biografía de Fermín Bouzabrei que habrá que facer, xa debía de estar feita, que fose verdadeiramente esclarecedora da súa personalidade, desenvolvería estes 4 fitos da súa existencia en 4 capítulos clarificadores que nos dirían con toda claridade, que nos demostrarían con toda claridade que era unha das persoas máis caracterizadas da nosa cultura e, por iso, unha das persoas a quen máis lle debemos. Con estes antecedentes, que son fitos na súa vida, non teño a menor dúbida de que Fermín Bouzabrei tería sido tamén un adiantado na normalización do galego no mundo xudicial, sobre todo un valioso mestre consultor na escolla e fixación do léxico xurídico e da praxe judicial. Falecido en 1973, non dispuxo desa ocasión que tanto lle tería compartido. Pero o seu amor pola lingua, polos costumes e por canto fose manifestación da vida e da cultura do país, popular ou culta, en realidade isto foi a obra de toda a súa vida, así non lo fan supoñer. A súa actitude constante ao longo dos anos non consinte outra interpretación. Pero o seu falecemento, esta vez, adiantouse a este home sempre tan adiantado. Finalmente, non podo rematar sin felicitar moi efusivamente ao señor alcalde e Concello da Estrada por este acto de xusticia hacia don Fermín Bouzabrei, colaborando con moitos outros que se teñen feito polo país adiante. Porque honrar a un home como Fermín Bouzabrei, da súa dimensión intelectual e humana, é tamén un honor para quen tributa eses homenaxes. Por iso, moitas felicidades, moitas felicitacións, quero dicir, ao Concello da Estrada. O labor de don Fermín Bouzabrei como xuíz e magistrado abrangue dende 1928 até 1955. Durante estes anos estivo destinado en Viella, a Estrada, xunto coa Estrada Lalín, Santiago de Compostela, Lugo, Pontevedra, Lleida e Oviedo. Aquí, nesta vila de Estrada, foi onde pasou máis tempo, 14 anos, contando os meses de separación do cargo en 1937, e en 1939 os que vota en Cataluña como oficial primeiro do Corpo Xurídico Militar. É nomeado o 1 de agosto de 1929 como xuíz de aquí da Estrada. E a súa tarefa cultural complementase na última época, sobre todo, coa do amigo Antonio Fraguas, profesor e secretario do Instituto, dedicando ambos os dous
o tempo de lecer a catalogar xacementos arqueolóxicos, a consultar arquivos e a organizar un museo local. E chega o 18 de xullo de 1936. Vexacións, asasinatos, paseos, penas capitais. O alcalde e 5 veciños son fusilados en Pontevedra. Na Ponte Regueiro aparecen 6 paseados. 52 estradenses pasan polo campo de concentración e exterminio da illa de San Simón. O instituto desaparece e o museo é saqueado. A actuación súa nestes aciagos días foi exemplar. O 26 de xullo de 1937 é afastado do xulgado por considerar que a requisa de armas por parte de varios republicanos fora un roubo e non un feito revolucionario, como defendía o fiscal militar. O goberno de Burgos recibe denuncias anónimas para que a separación sexa definitiva, por su significación galleguista, simpatizante con las izquierdas. Declara como testemunha en prol de detidos, solicita explicacións á Garda Civil sobre os paseados da Ponte Regueiro e intervén de xeito contundente na liorta entre os falanxistas polo desfalco que fixeran dos cartos recadados coa argallada de sufragar o rescate de José Antonio Primo de Rivera. Interroga a varios e ordena deter os principais dirixentes que, para evitar o escándalo, as autoridades pasan o litixio á xurisdicción militar que decreta o sobresemento da causa o 23 de abril de 1938. A xenreira dos vencedores contra el vai a máis e, como mostra, abonda unha carta denuncia remitida o 30 de outubro de 1940 ao director xeral de Seguridade por un destacado falanxista estradense, acusando de que pertencera ao Partido Galeguista e de que su papel no era pasivo, sino, por el contrario, de toda actividad, tanto que publicó una obra editada en esa capital encomiástica del Frente Popular, obra que nunca existiu. Unha das tantas falsidades urdidas contra don Fermín. O 7 de decembro de 1943 é destinado a Santiago e en 1945, xa como magistrado, a Audiencia Provincial de Lugo, na que nunca chegou a estar, por mor de atoparse gravemente enfermo e encamado, e de que, 2 meses despois, fose destinado á Audiencia Provincial de Pontevedra. En 1948, ano santo compostelán, o ministro de Xustiza, Raimundo Fernández Cuesta, representante do xefe do Estado nos actos da ofrenda nacional na Catedral de Santiago de Compostela, agradece a don Fermín a súa participación. Supoño que igual lle redactou el o discurso, ou parte, coa concesión, repito, o ministro agradecelle esta axuda coa concesión da Cruz de San Raimundo de Peñafort de segunda clase. Esta condecoración, que non tivo, neste caso, nada que ver coa magistratura, foi, segundo algúns dos contemporáneos, a mecha que prendeu as envexas dos inimigos políticos e persoais que tiña. Ao pouco, xa se empeza a espallar por Pontevedra un panfleto difamatorio contra a súa persoa e, acosado polos políticos e por algún dos compañeiros, sofre un fuerte ataque de acetonuria en el curso de la enfermedad diabética que padece, segundo o certificado facultativo. Pide a baixa, non volve máis a Pontevedra, e solicita outro destino lonxe da capital do Lérez, que será Lleida, pero só por 4 meses, pois inmediatamente incorpórase á Audiencia Territorial de Oviedo. A treboada contra el só ameinara, mais por pouco tempo. Co gallo dunha viaxe que fai a Arxentina, é convidado a impartir varias conferencias, entre elas unha no Centro Galego de Buenos Aires, como membro do Padroado Rosalía de Castro, o 25 de xullo de 1951. Polo contido nacionalista da mesma, por ser en galego, porque, según parece, non estaba a bandeira de España, estaba de Galicia, e por ser tamén nunha sociedade afecta
abertamente a República, é denunciado polo embaixador Emilio de Navascués, que, por certo, este señor ten o seu nome, leva un colexio aquí en Galicia. E, de inmediato, a Inspección do Tribunal Supremo procede a abrir o expediente 153/1951 que concluirá o 31 de xaneiro de 1955 coa súa separación definitiva da carreira xudicial. Os cargos da acusación foron 4. Actuación en América, por isto foi polo que abre un expediente, pola conferencia. Transcurso de prazo posesorio, porque chegou, parece ser, uns días máis tarde, a incorporarse a Oviedo. Pensamento político e pretensa conducta inmoral. Fermín Bouzabrei, como bo xuíz e magistrado, tivo por norma coñecer a historia e os costumes de onde ia exercer xustiza. Dende Viella, onde publica, as primeiras publicacións que hai sobre a zona do Val de Arán son de don Fermín, a Oviedo, onde chegou a ser unha persoa moi experta en cultura asturiana en xeral. E, sobre todo, a Estrada, a que dedicou 68 publicacións, cando menos. Remato con palabras alleas do informe confidencial remitido polo presidente da Audiencia Territorial do Oviedo, Joaquín de la Riva, á Inspección do Tribunal Supremo en 1952. Durante su permanencia en esta territorial, ha observado conducta intachable, demostrando en el desempeño de su cometido excelente preparación técnica y cultural, inteligencia despejada, amor al trabajo, celo y diligencia en el despacho de sus ponencias, probidad, discreción e imparcialidad. Su conducta privada en Oviedo ha sido buena y en el ambiente social es apenas conocido por su vida retraída, entregada de lleno al estudio e a la investigación. Moitas grazas. No ano 1980 comenzaba a miña andaina como abogado aquí nesta vila. En consecuencia, non tiven a sorte de coñecer e tratar a don Fermín. Porén, a miña residencia nesta vila e a miña profesión permitiume acadar referencias directas que me achegaron á súa figura. Coñecín, en primeiro lugar, e honroume ca súa amizade, o ilustre xurista Mario Blanco, abogado, que foi o meu padriño de toga como tal abogado, alcalde da Estrada nos anos 60. El foi un dos grandes amigos de Fermín Bouzabrei, como demostra a relación epistolar que ten reflexo no libro que hoxe presentamos. Tuvo unha especial influencia nesta amizade o feito de que Mario Blanco fose un dos sobriños de Roberto Blanco Torres, xornalista e galeguista que fora seu compañeiro no Seminario de Estudios Galegos Padre Sarmiento. Por Mario Blanco tiven referencias directas de don Fermín cando no ano 1992, sendo eu membro da Corporación Municipal, tomábamos o acordo de poñerlle o seu nome a unha rúa, coincidindo con que ese ano se lle dedicaba o Día das Letras Galegas a Fermín Bouzabrei. Mario Blanco transmitiume nesa ocasión a débeda que a Estrada tiña con don Fermín pola súa labor como xuíz neste partido xudicial e pola importante obra cultural que no mesmo levou a cabo. Quero recordar que máis de 60 obras fan referencia a este concello ou a esta comarca. E, ademais, aquí escribiu o seu poema máis importante e un dos grandes poemas do século XX, Nau Senlleira. Pero, ademais, cando xa non reside aquí, don Fermín sigue amosando un permanente amor a esta terra e unha permanente actitude de compromiso e colaboración con este concello en distintos ámbitos. A relación epistolar con Mario Blanco destaca a súa decisiva intervención para que a Real Academia Galega dedicara o Día das Letras Galegas do ano 1970 ao escritor estradense Marcial Valladares, e que, ademais, se lle levantase un monolito que hoxe o recorda nos xardíns municipais desta vila.
Foi don Fermín Bouzabrei en 1970 quen elaborou persoalmente as bases para levar a cabo os estudios histórico-artísticos no noso concello. Son destacables as súas colaboracións literarias en distintas programacións das festas da Estrada ao longo dos anos 60 e no mesmo ano 1970. Pero foron dous funcionarios xudiciais os que en diversas conversas ao longo dos anos me transmitiron a imaxe fiel de don Fermín como ser humano e como xuíz. Refírome a Tito Porto, oficial do xulgado de primeira instancia con don Fermín e toda unha institución na xustiza estradense, e a Mundo Blanco Fuentes, secretario do xulgado de distrito, fillo de Mario Blanco Torres, tamén secretario xudicial, e que foi a persoa que lle presentou a don Fermín unha rapaza estudiante de farmacia en Santiago que 2 anos máis tarde se convertiría na súa dona. Ambos os dous amigos, cos que compartín moitas horas nos xulgados, me deron de Bouzabrei a imaxe dun xuíz íntegro, un xuíz preocupado especialmente pola verdade material, máis alá da verdade formal na xusticia, dunha enorme humanidade e un precursor no uso do galego na xustiza, aínda que esta afirmación merezca algunha aclaración, que logo farei, e na inmediación na práctica das probas judiciais. A súa humanidade queda de manifesto cando nos primeiros meses, despois do golpe de Estado do 36, salva a vida de moitas persoas, de varias persoas estradenses, como xa aquí se puxo de manifesto, e non vou a repetir. Actuacións humanitarias deste tipo trouxéronlle máis dun problema, como xa relatou Claudio González. Contábame Tito Porto que sempre utilizaba o galego nos actos xudiciais, pero moi especialmente nas probas de testemunhas, aínda que logo as actas e as sentenzas, por razóns por imperativo legal, tiñan que facerse en castelán. E facíao non só por amor que tiña a nosa lingua, que tamén, senón para que as partes nos xuizos se expresasen na lingua na que o facían habitualmente, facilitando así a comunicación entre todos. De aí que teñamos que consideralo, como digo, un verdadeiro precursor do uso do galego na xusticia. Pero ademais asistía persoalmente a todas as probas que se desenvolvían nos procesos civís, a todas. Dicía que mirar a testemunha e ver as súas reaccións ante a pregunta era tan importante como a resposta para acadar a verdade. Utilizaba con frecuencia as testemunhas e tamén os traballos xudiciais para completar as súas investigacións etnográficas e folclóricas, como demostra a publicación na revista Nós, no número de 1932, dun inventario dunha casa labrega de aquí, do Partido Xudicial da Estrada, que figuraba nunha partilla xudicial. Xa no reportaxe que vimos se facía referencia, se fixo referencia ao que pensaba don Fermín da importancia que tiña o folclore no desenvolvemento da súa labor como xuíz, polo tanto non o vou a repetir. Pero sí, neste mesmo senso, a súa dona, nunha entrevista nun xornal en 1992, decía: incluso cando impartía xustiza, investigaba. Estando de xuíz na Estrada, tras a declaración das testemunhas nun pleito, reuniunos cos acusados e acusadores e foilles solicitando recordos, cantigas das súas aldeas, costumes, refráns. E saía satisfeitísimo con material extraordinario para o cancioneiro que estaba preparando. Nunca deixaba de investigar, decía dona Emilia. Pero se ben é certo que a súa vida na Estrada non foi sempre un camiño de rosas, con independencia de avatares concretos aos que xa se fixo referencia, propios seguramente dun ambiente de vila, de guerra e de posguerra, cando se vai daqui, sigue levando a Estrada e os estradenses non só na súa obra, que tamén, senón no seu pensamento e no seu corazón. E deixa aquí amigos para sempre. O sentimento de Bouzabrei pola Estrada aparece recollido nos seus escritos,
Nunha carta que lle envía ao seu amigo e alcalde Mario Blanco en resposta a unha xestión que este lle pedía no ano 1963, moitos anos despois de que se fose, decía: xa sabes que estou á túa disposición para facer canto estea na miña man pola estrada, pola súa cultura e polas súas xentes. En 1957, anos despois de que se fora tamén da estrada, escribía unha colaboración para as festas patronais, a modo de pregón, na que remata dicindo: a estrada, terra de promisión para os espíritos selectos, non te esquecín xamais. Así pois, a miña modesta colaboración neste libro quere ser unha contribución a homenaxe, ao recoñecemento que todos os estradenses lle debemos a don Fermín Bouza Brei, o xuíz da estrada. Moitas gracias. Despois das magníficas, extraordinarias intervencións de oradores que me precederon no uso da palabra na tarde de hoxe, vou ser o máis breve posible para clausurar unha xornada enteira, unha tarde enteira adicada, como antes dixemos no descubrimento da placa, que quixemos que fose tamén unha xornada de recoñecemento e unha xornada o máis festiva posible. A nosa intención era hoxe promulgar o uso do galego no ámbito da xusticia, un dos que máis se está resistindo ao uso da lingua propia de Galicia, pero facendo sempre dende a oferta positiva, dende a atracción dunha lingua secular que tantas cousas nos pode chegar e que tantas veces nos pode axudar, polo que na estrada é toda unha honra tervos aquí a todos os profesionais, abogados, procuradores, maxistrados, xuíces, fiscais. De verdade que nos sentimos orgullosos do voso compromiso e da vosa colaboración, polo apoio dunha lingua que nos fai ser e nos fai sentir cada día máis galegos, sen que en ningún caso merme as posibilidades de exercer e modernizar a vosa profesión, tal e como aquí hoxe, ao longo desta fermosa tarde, quedou plenamente patente. E todo isto fixémolo no marco da lembranza dun gran home, presentando o libro de Xesús Palmou e Clodio González, e que a partir de hoxe será xa unha referencia inexcusable para saber máis dun galego ilustre e dun estradense que o foi da adopción e que moito nos ten axudado cando realmente nos fixo falta. Nada máis, só quero, unha vez máis, agradecer a todos outra vez a vosa presencia e a vosa participación activa nestes actos que hoxe enchen de prestixio, de orgullo e de satisfacción a un concello con vocación xenerosa, cultural e galeguista, o mesmo que foi don Fermín Bouza Brei durante toda a súa vida. Hoxe, se cabe, podemos decir máis que a estrada é o epicentro da cultura galega, que a estrada é o epicentro da lingua galega. Aquí desarrollamos, honramos a moitos grandes escritores que foron da nosa lingua. Falábamos antes dos irmáns Marcial Valladares e Avelina Valladares, falamos tamén de don Manuel Reimóndez Portela, falamos, como non, de García Barros, falamos tamén, como non pode ser de outra forma, do noso gran homenaxeado de hoxe, de moitas e moitas persoas que fixeron posible que Galicia hoxe sexa o que é, e moitas persoas que deixaron a súa impronta imborrable no noso concello. Que entre todos o sigamos lembrando e que entre todos fagamos cada día máis grande a nosa cultura, a nosa lingua e Galicia. Así que moitas gracias, moi boas tardes a todos e que sigades disfrutando desta fermosa tarde.